Bueno, moi ben, imos comezar logo co cuarto relatorio titulado Ciclo festivo na Paradanta, ponente Xerardo Santomé. Un clásico destas actividades porque xa ten participado moitas veces e, como vedes, pois é activista cultural galego, músico popular, licenciado en Antropoloxía Social e Cultural, etc, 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 como tedes aí no seu currículum. É autor, aparte de ser músico en activo e demais, tamén é autor de diversos traballos sobre cuestións relacionadas co folclore e tedes aí unha pequena lista no currículum que tedes aí. Sin máis, deixo-vos con ele. Tardes e, antes de nada, pois, como sempre, dar gracias aos amigos da directiva da Asociación de Gaiteiros por, máis que nada, por seguir organizando este tipo de actos que a min particularmente gustame máis que o formato anterior. Digo porque creo que os que vimos sempre sendo persoas interesadas no tema, non? Bueno, sabedes que eu hoxe vou intentar non ser sarcástico, intentarei, non? Porque sabes que son moi sarcástico, pero bueno, de entrada quero decir que eu metíme na cabeza fai moitos anos de que non todo é gaita e me vai millor, porque a veces pensamos que non nos preocupamos de interpretar aquela peza, aquela melodía, pero hai cousas detrás que nos olvidamos. Aí ven aquela famosa ponencia que eu fixera de sacar a gaita do Conservatorio Superior, non? Que a miña polémica me truxo, algunhas lágrimas de algún e de algunha, pero aí está, cando que irades eu volvo a facelo, porque eu madurei bastante, non? Todo o que vos vou falar hoxe ten que ver coa publicación, son capítulos deste libro que está ahora mesmo en fase de edición, está en corrección, dedicado a Concha de Luneda, e que vai ser editado por Editorial Canela. Para entender un pouco así a modo de introducción o xeito de traballar que temos non só eu, sino os compañeros da Asociación Gaiteiros da Xistra, nos fai tempo que nos inventamos un término que en principio foi como moi cachondo, que era aquilo de Xistralia, salía aquela portada tipo Asteris que comprendía o sur da provincia de Pontevedra e o norte de Portugal, pero nós seguimos traballando neso e de acordo a esa área xeográfica seguimos facendo traballos. A maioría deles son autoedicións, outras por editoriais. Ese sería un mapa da parte galega de Xistralia, da parte sur, e como vedes vamos traballando pouco a pouco. O primeiro libro que editamos destes foi o dos Morenos de Lavadores, que está nun término de Vigo e na Bisbarra de Vigo. Despois editamos Treboada Galega, máis no Baixo Miño tirando a Tomiño hacia Tui. Fai tempo que temos terminado o dos Irmáns Flores, que ten un subtítulo de A gaita como elemento dinamizador sociocultural do Consello do Rosal, que está terminado, xunto co compañeiro Pilís, pero que hai que editalo de alguma maneira. Se miramos a ver se autoeditamos e punto, como sempre. E ora estamos con Concha de Luneda. O libro, falei con Pablo Quintana e teño que facer algo de publicidade, claro, o libro leva un DVD, é un libro moi antropolóxico máis que musical, ainda que ten un DVD que leva 105 audios diferentes, audios musicais, máis de 250 cantigas, estou lendo porque teño que ler mogollón de imaxes, incluso leva algúns vídeos moi interesantes que son colaboracións de outros compañeiros. Hai un vídeo dedicado ao proceso da Alá e ao tenguido da Alá, por exemplo, que nos pasou Leni Pérez. Hai un serán na Franqueira moi interesante, grabado no ano 98 por Pablo Pascual, outros que fomos facendo nós, e xa estou na 3, non? Bueno, máis ou menos, aquí falta só un traballo que nós, o ano que ven, cumplimos 30 anos de grupo e de asociación e a ver se nos dá tempo a presentar o arquivo polo menos nun 40% digitalizado, o arquivo que temos basicamente desta zona. A ver se nos dá tempo, E como teño que logo presentar, e olvidéme dunha cousa, perdón, que logo me pediron que teño que presentar non sei que, voume autogravar, porque así logo escribo millor, non? Ben, vamos ahora ao tema ao que nos ocupa. A Paradanta é esa zona. Ahora mesmo nos concellos de Covelo, a Cañiza, Crecente, Arbo, como vedes, é moi próxima a Portugal, moi próxima a provincia de Ourense. E hai aquí unha cousa que non sale, que é moi importante, que son dous ríos. Un é o río Uma, que atravesa esa zona pola Franqueira, que é un afluente do río Tea, que ao mesmo tempo desemboca no Miño. E digo, é moi importante a ter en conta porque esas dúas áreas xeográficas vamos a ter de referencia. Como zona, é unha zona moi afastada,
sobre todo dos medios de comunicación, co cal para nós no traballo, a hora de corroborar aspectos obxectivos do traballo, non é moi complicado. Ainda que somos grandes enamorados e apasionados da tradición oral, intentamos, de alguma maneira, ali atopamos algún dato interesante como o faro infantil, que era un tema, ainda que foi unha época, unha zona moi afastada, foi das zonas de privilexio das misións pedagóxicas da República, e aí eso realmente se nota, sobre todo naquelas mestres que pasaron por ali, que ao final ti crees que eran mestres populares dun barrio da Cañiza e resulta que son referencia a nivel incluso europeo, porque hai Eugenio Pérez foi un mestre que foi abandeirado do método freinetiano, un método basado na experiencia, que o pasou mal, lóxicamente, despois, cando vivo o franquismo, pero en realidad que é unha zona que, aínda que tuvo o seu proceso cultural bastante marcado, é unha zona que para os medios sigue estando ali, quitando o Xamón da Cañiza, pois pouco máis. Bueno, e a Franqueira é Luis Caruncho cando vai tocar, claro, son os puntos de referencia daquela maneira. A característica especial que ten este lugar é, sobre todo, a Franqueira, é dicir, a festa da Virxen da Franqueira e todo o que envolve marca moito tamén en diferentes manifestacións do ano e na forma de celebrar as festas. E o digo porque das danzas da Franqueira é unha zona, estas son as danzas de Prado da Canda. Prado da Canda, se vos fixades, está aí ao ladiño, e todas esas zonas van a ter danzas, unhas se perderon e outras pues, se conservaron. Son danzas que tienen moito que ver coa Franqueira, se celebran en distintas épocas do ano, pero basicamente eu creo que a gran característica das danzas sigue sendo a danza de paus da Franqueira, que para min creo que é a máis importante porque, de feito, todas estas manifestacións se representan no ciclo de Nadal. Os ranchos de reis repiten moitas destas estereotipos de danza, pero a única que conserva e que é unificada a todos eles, estes ranchos dos reis que son propios do río Tea, é a de paus. A melodía é a mesma, sin embargo, a de arcos, cada pobo ten a súa, a de castañetas tamén. Seguimos. Eu nunca suelo ler, pero hoxe tengo que ler porque tantas cousas que decir en tan pouco tempo. Por favor, Oli, acordaste daquilo alá en Santiago que cando me pasaba a facirme. Ou da bombilla, non sei se está Pablo, aquela bombilla que encendía debaixo. Bueno, outra característica que marca moito isto, como dixo, é o Nadal. Falaremos do Nadal, é un Nadal diferente, ainda que moito del xa é moi conocido, pero fai anos non era tan conocido. Logo falaremos tamén dos seráns, que teñen un subciclo moi propio, moi característico, e aproveito para decir que todo isto, normalmente eu cando falo da experiencia personal, é dicir, eu, claro que leo libros, leo moitas cousas, non estou de acordo con moitas teorías, con moitos libros, pero a min a transmisión oral eu teño que creer a quen me conta as cousas, porque claro que se me as conta é para que as conte. Hai cousas que son inventadas, pero aí onde está a miña labor, non? É dicir, todo isto mo contou Concha de Luneda e algunhas outras mulleres que simpatizan con Concha de Luneda, porque Concha de Luneda non todo o mundo simpatiza con Concha de Luneda, que iso, se queredes máis, tedes que ler o libro. Digo porque é un libro biográfico, a mitad do libro biográfico contado por ela en primeira persona e deume permiso para poñer todo o que ela queixo, todo o que eu poño. E logo hai outra característica da zona, toda a zona do río Tea e tal, que son as añas e as labradas. Seguimos tendo un erro en ese aspecto, polo que me explican elas, no concepto aña e no concepto labrada, que lo explicarán máis adiante. De todos modos, para entender un pouco isto, eu sí que fixen un gráfico que é un pouco isto, é dicir, cando digo que non todo é gaita, as cousas cando se van a traballar a un sitio hai que entender determinados ciclos. Nós temos un concepto actual da temporalidade como lineal, todo acaba, todo empeza, é dicir, todo acaba, todo empeza. No concepto máis antropolóxico de calquer ser humano, que non este marcado por determinadas religións, o proceso sempre é cíclico, é un ciclo de vida. De feito, ao mundo de vos, vos estades preguntando, sí, pero cando un morre, morreu. Pero non, pero é que hai personas que che contan como Concha, que hai que diferenciar entre almas e almiñas. Por que? Porque ti o día de Nadal tes que deixar aquilo ali, aquel plato, sin recoller nada, porque veñen as almiñas a alimentarse. Quere dicir que o concepto non morre. Que cada pregunta da reencarnación, desde logo, pero eso que lo estudien outros.
xa se encargou a religión de facer que todo isto só sea un ciclo. E aparte deste, hai outro ciclo que quixera nombrar calquer día, que sea o ciclo gastronómico, claro, que creo que máis interesa. De todos modos, aquel azul e verde, o ciclo festivo e o ciclo de labores, realmente veñen sendo que sempre os antropólogos e xenófobos denominan como ciclo anual. E son círculos que xiran sobre sí, un sobre o outro, porque hai cousas do ciclo festivo que se mezclan co de labores e o de labores co festivo. E andan alrededor do ciclo da vida porque non é a mesma experiencia nun canto na esfollada do miño de un neno a un maior, nin a un vello, non é o mesmo. Entón circulamos por aí. Eu isto explico un pouco para aquel que queira entender un pouco como eu me plantexo os meus traballos, non? Digo que o relixioso e un traballo que se mira ademais, moi acentuado no libro de Concha, eclipsa moito desto. Como todo sempre, antes falou Beatriz do proceso do poder político cando usou o franquismo. Bueno, a religión, sabedes, que sempre usou as nosas costumes e as nosas datas simbólicas, nos nosos lugares de reunión ou de celebración de culto para aproveitarse deso, non? Pois eles tamén saben destos ciclos. Daí ven ese temor, o ciclo da vida realmente se convirte nun temor, entón determina a túa maneira, incluso de celebrar o ciclo festivo. Entón chega un punto en que a vida das persoas na montaña é tan dura, sobre todo das mulleres, que é un libro dedicado ás mulleres, é tan dura que te das conta que a única ilusión que lle queda por vivir precisamente é o ciclo religioso, é algo tremebundo. De feito, creen que eu vou a misa todos os domingos, non? Pero como fui bastante de pequeno, se non cambio moito o proceso, ainda lle podo falar algo, pero o do viño, sobre todo. Despois, outro detalle que é importante é como eses ciclos festivos e tal tamén nos adaptamos ás nosas celebracións diferentes. Mirade un exemplo. Ali arriba á izquierda son os reis de Dama, de Salcea de Caselas, e iso aquí abaixo é entroido tradicional, non o cae a hora da feira e Castro Barreiro, que se dedican a competir quen leva a mellor carroza. Ese era o xeito de celebrar. E aquí, se vedes, isto sempre forman dous homes que danzan alrededor dun home, dun neno vestido de dama, que é a que realmente lle marca os puntos a nivel de competencia. Ao final, o último que baila contradanza coa muiñeira, non? Pero este esquema se repite con diferentes damas e diferentes homes. O sea, con diferente traxe, se disfrazan, fan as súas parodias, pero a estrutura ven sendo a mesma. Por tanto, vedes que un ciclo, unha parte do ciclo de Nadal tamén se adapta ao ciclo de Entroido, e así hai cantidad delas, non? Isto é moi propio tamén de moitos lugares, pero, bueno, saco vos, ainda que isto non é a Paradanta exactamente, pero sí que forma parte dese río Tea, a desembocadura co Miño, non? Outro ciclo, falábamos das añas e as labradas. Esta é unha labrada, esta foto non é da zona, é unha labrada de Coruxo, dun traballo que fixemos no barrio para recuperar fotos, que curiosamente hubo quen dixo, aquel home, o segundo pola dereita, como vedes, leva un chisme negro, que é un peto negro. E hai algún grupo que quixo facer un traxe así, e realmente eso é un símbolo de luto, non é un traxe, pero bueno, como tamén se trata un pouco de lucubrar, pois estaría ben tamén facer a un viudo pois danzando unha muñeira non serán, a mellor colaba, non? No tema de añas e labradas, vou non deixar para o final para un apartado que teño dos desafíos, que é outra das características que teñen esta zona. Do ciclo festivo, vamos a falar primeiro dos seráns. Vou ler un cacho de como empeza o ciclo dos seráns, porque os seráns tamén ten os seus ciclos. Íamos á festa Prada da Canda do Rosario, que é o primeiro domingo de outubro, domingo e lunes, 2 días. Que dai ben que o segundo domingo de outubro empeza o serán. Empeza aí, na montaña, porque ela, está falando Concha Luneda, que vive en Luneda, pero ela realmente vive en Visticobo, na parte máis alta, non? Empezaba sempre o segundo domingo de outubro e dai ben a afición a tantas cancións porque tiñamos que saber para cantar aquilo que cantábamos sempre. Porque ela vivía nunha casa alquilada, venían de caseiros, e porta con porta había un alpendre onde facían as mulleres de Visticobo, facíamos serán. Entón, ela de pequena lle prohibían ir, non podía ir por edad, pero ela gichaba e miraba como bailaban, non? Entonces viñan mozos destas ribeiras todas, viñan mozos de todos os sitios, sí, e viñan vellas con candiles de carburo. As vellas
non bailaban. As vellas fiaban e calcetaban e tamén botaban a súa canción o tempo que utiliza o término hachear, é dicir, encima de contar os seus contos, e controlar as súas fillas, non? Era o tema. O serán facíase no domingo ou no sábado e nada máis. Despois empezaron as pelexas, porque só había un serán. Despois empezaron as pelexas unhas coas outras e facían 2 seráns, pero xa non valía nada. Un era en Formigueiro e outro en Visticobo, pero xa non valían nada, xa non. Empezáronse a tronzar elas, levábanse a matare porque arrepañaban os mozos unhas a outras. É dicir, sabedes que hai un ciclo novo, o serán ten o seu ciclo, e empeza sempre no 2 de outubro porque termina a última gran festa. Logo falaremos de festas grandes e pequenas. Dentro deste serán, é moi característico un subciclo que é este. Aí hai 5 pezas que había que interpretar, a pelotas. Foras gaiteiro, foras acordeonista, de serán, foras pandereteira. Se xuntaban 3 pandereteiras e tiñan que tocar en ese orden jota, muiñeira, a danza, pasodoble e valse. E ti que ibas bailar, bailabas con un mozo, cunha moza, tiñes que facer todo o ciclo. O sea, a relación social que estamos vendo aí non é un serán como os que facemos agora. É un núcleo de relación social e sexual, que según contan aquí, lo había de todo, porque había cantidad de fillos de solteira, que é outra teoría que non vamos a falar agora. Porque sí que o facían adrede, as mulleres tiñan fillos de solteira adrede, a pesar de que os homes creen que as violaban, pero non era tanto así, ou polo menos eu entendino así. Que pasa? Que se fixades, hoxe aprendín un término novo que me encantou. Eu vou dicir ahora, porque a jota e a muiñeira son bailes desagarrados. Nunca había utilizado ese término. Me parece que dice moito, porque eu creo que o natural do baile é bailar agarrado. O outro é por lucimento, non? Entón, aqueles eran bailes desagarrados, non é un término da paradante, escoitei yo a... Foi ti, non? Si, logo, outro concepto que hai que ter claro é o concepto danza. A danza non ven sendo as danzas da franqueira, nin danza de nada. Por danza é un agarrado. E dentro dese término se compoñen aqueles términos que conocemos como mazurcas, polcas e rumbas. As rumbas vellas, non as que temos agora, eso de... Non, prácticamente unha rumba bella para eles ven sendo unha polca, máis ou menos. Chamanlle rumba. Entón, les daba igual a danza que fora. Chamanlle danza, ahora ven a danza. O exemplo máis palpable, si escoitastes que teno grabado, creo que Laio ten un, Laio Tanxedoras ten outro, e nós temos tamén que é unha que chaman a polca rusa. A polca rusa é tamén conocida como blandéate. É unha polca, e era unha polca, e como decía Concha, vexaban aqueles vellos da montaña cunhas barbas, uns patillóns sin lavar, eran uns porcos, a non nos gustaba bailar, porque había que agarrar. Entón, claro, ti tiñes que facer todo o ciclo co gicho, e entón, cando chegaba, que se arrimaba eles, non? E aí, pois, tocábase todo tipo de outras historias. O paso doble está claro, e o valse tamén. Da que paso doble valse, polas melodías que puden ver, prácticamente son, non digo rancheras, pero sí pezas de banda ou pezas un pouco máis instrumentadas. Logo hai outro concepto que aí non figura, que é o concepto volta. O concepto volta, musicalmente, ven significando retrouso ou estribillo para eles. Pero que no baile tamén ten a súa interpretación, porque eles dicen, eu miro aí no armario da televisión, eu miro no armario que o facedes mal. É dicir, cando un músico está tocando e a xente canta, ou as pandereteiras, ou a lalá, pois ven sendo a volta. Pero esa volta no baile significa a volta cambiar do que sería un tablón a unha roda. É o momento de cambiar. Ou, se repiten, o momento de cambiar o sentido da roda. Entonces, o concepto volta para eles ten un concepto, eles non falan de estribillo, nin volta, dan volta e punto. Todo isto, ao final, está máis que desarrollado, pero... Despois, pasando ao ciclo, non sei que ven despois, non, vou deixar aquí. Viría o magosto, dios difuntos, bueno, antes viría a esfollada, non? Pero como va a falar logo dos labores, o magosto para eles era asar castañas en familia, ali en Farnada, e veña, bromas, farroxer a cara, unha pouca así, non había unha festividade concreta como ahora. E os dos difuntos non vou falar deles porque hai un libro, un capítulo larguísimo, inteiro, o tema da morte,
moi interesante, ademais. Despois saltan ao Natale, chamanlle Natale, o Nadal. No Nadal, había que, dos queremos diferenciar, e creo que xo fixen algunha vez, incluso en algún artigo de alguna revista, diferenciar, que sabedes que no sur hai 3 tipos de formacións. Están estas formacións pseudomilitares que ahora están de moda en Vigo, que son as rondallas estas vestidas con banderas, que son, allá ellos, reminiscencia do que falaba Beatriz, creadas, por moito que queiran, eu pouco que investiguei, son dos anos 40. Vou dicir simplemente porque a mí me encargaron facer un estudio cando o Bloque levaba a cultura no Concello de Vigo e eu renunciei a él porque me daba conta de que me iban a utilizar para eliminalo. Digo, non, mijo, non que enches o pabellón con moitos miles de personas e non tiño gana de... Pero o que eu vixen, o primeiro que encontrei foi en Abagunda, co tema cos irmáns de a familia de Olimpio. Tiñan varios, falei cunha bailadora, falei cun bandeira, e de feito levaban a bandeira, pero a bandeira como aquilo de respeto de competencia, porque os poucos que había xuntábanse no Calvario, entón, se un estaba interpretando, cantando, se estaba a bandeira, os outros tiñan que respetar a bandeira. Entón, esa disputa que parece ser que son de bandeiras, ahora levan bandeiras europeas, bandeiras... Entre pouco levarán a bandeira de Bush, ou o retrato de non sei quen, pero é un rollo que se inventaron aí pouco a pouco. En canto ás formacións, hai unha formación que é extendida en toda Galicia e norte de Portugal, que son os bandos de reis. E xuntámonos todos e vamos a cantar. Temos unha peza de entrada, cantamos un gicho, pedimos a aguinaldo. Non? Que ocorre nesta zona? Que hai bandos, pero tamén hai ranchos, e por ranchos temos que entender aqueles que non solamente van a cantar, sino que danzan e fan procesións, cousa que un bando non o fai. Pide aguinaldo tamén. Aquí hai un aguinaldo, aquí hai unha serie de bandos e ranchos que habría que falar polo miúdo, pero non vai dar tempo, que son os dos pequenos e os grandes, porque os grandes sí que tiñan unha xeografía máis grande, non? Para pedir aguinaldo. O rancho, polo que eu pude ver, un rancho, sabedes que un rancho pode ser eso, ainda que hai máis formas. O rancho de reis, que se caracteriza por eses mantóns, gorros con espellos, con plumas, fitas de cores, bailan danzas de castañetas, instrumento característico da zona, paus, cintas e arcos, aparte de ter os seus cantos, que logo falaremos deles. Eu vin que este tipo de ranchos danse, sobre todo, no que é na conca do río Tea. E según vas baixando, van mudando, porque na parte, hasta chegar á desembocadura, parte de Salvaterra, todos os ranchos visten de blanco. Pero unha vez na concentración que se fixera fai anos en Guláns, dixeran os vellos de Guláns, coño, non ven ningún rancho de pantalón curto. Un rancho de pantalón curto, somos da zona máis próxima ao Miño, como vedes, nos era o rancho que tiñamos, Chuco? Cantas veces nos chamaron Jerónimo, e anda que non peleamos con isto. Algún que se enamorou dunha quica, dunha galiña, non digo quién, pero bueno, eran noites que marchábamos da casa a cantar e a bailar e aquela xente co que habíamos aprendido, porque nos seus pueblos tampouco había. O caso de Manolo Colacao e o Antonio Colacao e Manolo Cajabicho escapaban de pesqueiras para vir a Coruxo a ensayarnos, porque se enteraban que ensayaban as danzas de pesqueiras, todos nos íbamos o Domingo de Reis, a terminar a misa a cantarllos, e iso provocou iba provocando certa cousa e se foron facendo algúns, que xa moitos volveron a desaparecer. Entón, os ranchos de pantalón curto, vedes a estrutura de arriba é a mesma, só que o que utilizan son pantalóns pola rodilla, con moito fleco. Teñen outra componente que aquí non se ve ben nos traxes, pero son traxes que teñen lentejuela. Lentejuela de forros de colores con moitas cousas que viñan procedentes de Portugal. Esa línea con Portugal utilizaban nos traxes. Temos a sorte de que esta familia dos da Aura, destes daquela, cando vivían casi todos, foron morrendo, e, bueno, e tuvemos a suerte de fotos eles mesmos. O máis novo deles foi o que fixo os gorros, houve que buscar jaliñas con pluma blanca, teñir ali en inverno, non nos daba tempo, ali, un chafarés, todo aquilo cho de... Bueno, foi unha historia bonita. Aquí tedes outros dous de rancho, aquel de arriba é o rancho de Pesqueiras, que ten unha característica, que aquí ten unha muller, que é a madriña. A madriña que aguanta o pau e a que recauda o diñeiro, porque en Pesqueiras pasounos unha circunstancia, nós nunca fomos por diñeiro a bailar, pero a salir da misa, que o cura, o Antonio Colacao, que é aquel alto, falou co cura para decirle, mira, ao final,
Entón o cura tuvo un defecto, que dixo que ao final estaba un rancho de reis ali e iso repercutillo no cepillo. Porque a costumbre era que ti chegaras a Xunta Madriña e lle foras metendo cartos, que era o aguinaldo, o sea que non había chourizas nin nada, pero é o único lugar que realmente aparece unha muller. Nos de blanco sí que hai combinación guláns, fozara, padróns, eses lugares sí que fan homes e mulleres. E o de abaixo é unha fotografía do rancho de Corzáns, mesmo Salvaterra, Fiolledo, que como vedes garda a estrutura de 4 homes, gaiteiro, caixa e bombo, que é unha cousa que non falamos. Nos bandos ti podes acompañarte dunha gaita, dun acordeón e vas cantando, nos charrascos ou o que queiras. No rancho non, no rancho, sobre todo o caixeiro é fundamental. O caixeiro ten que saber exactamente os toques das castañetas e cando ten que cambiálos, porque a caixa casi non leva ritmo, reforza un pouco, quitando as balseadas, claro, as balseadas van tra, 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 solamente, non? Ahora vou falar un pouco do tipo de cantos, porque esa é outra discusión que tuve no seu tempo, porque eu defendo que no Nadal hai cantos de Nadal e hai cantos de Reis, non son os mesmos, ainda que suelen equivocalos. Nos cantos de Nadal hai dúas tipos, que son as panxoliñas e os villancicos. Da que é un término villancico, é un término moi castelán, porque o canto de Nadal, que se canta hasta o Día de Reis, hasta a Noite de Reis, tamén o cantan os ranchos, porque o utilizan todo o Nadal. No caso da familia dos Daura era unha familia tan pobre que os traxes os facía a súa nai, eran moitos fillos e salían para ganar diñeiro. Logo iban as piñas, pero realmente sacaban moito diñeiro. Entón, nas panxoliñas son estes cantos en que se chama aos pastores e aos veciños a ir as belezas e as banalidades todas de Niño Jesús, non? Por exemplo, venid pastores, adorar al niño, todo este rollo, non? E, sin embargo, un villancico canta preferentemente a Virxe María e a narración do camiño hacia Exipto. Cando ela vai a parida, o tema da burra, que para nun limoeiro, un cego, a historia famosa, a lagoa de Dalía, que está cerca de Guitiriz, como se chama, que era a lagoa grande, como se chama? De Cospeito. Esa historia de que houve un zapateiro que non lle quiso dar albergue ao neno, entón que lle tirou a xubela, claro, se lle nun pé, aquilo, toda aquela lagoa era sangue do... Bueno, ten que ver moito con eso. E o propio canto de reis é o canto que le chaman os vellos, ali chaman os reis largos ou os reis vellos, que son os cantos de Epifanía, que cantan a peregrinación dos reis magos, o mandato de Herodes para ir a buscar a Xesús. Ese del Oriente, saíron tres reyes e tal. Entón, esta xente distingue. Logo hai máis cantos de Nadal. Manueles, na Paradanta, polo que se ve, non se deron. Porque esa noite de Ano Novo salían a cantar, pero salían a cantar estas cousas, non había dos Manueles. Hai máis outros tipos, os aninovos, as xaneiras. As xaneiras están máis claro en Portugal, no norte de Portugal, que aquí. Moita xente ao principio pensábamos que eran cantos de xaneiro, pero non era así. A xaneira realmente, na base fundamental, é que son cantos paganos. Ti vas a joder, chourizas que están ali, as chourizas están no jalleiro, todo este tema, é pedir un aguinaldo dunha maneira diferente. No norte de Portugal tirase casi un mes inteiro, que sí que aproveitan o mes de xaneiro case para ir cantar por aí. Tamén tuve a sorte de ir cos de Cantares do Miño, e, bueno, borrachámonos máis que cantar, pero foi así, historias bonitas. Logo hai outros tipos de cantos que aquí, como non se dan, non vamos a parar moito, que hai que avanzar. Aquí non sei que teño. No entroido pouco falan. O entroido, ao parecer, nunca lle gustaban a nadie, só os homes novos. Porque facían unha careta, entraban, incluso lle cajaban na pota do caldo a xente. Non lles gustaba esa historia, é dicir, era realmente un entroido, non é un carnaval, esto é de ir guapitos e tal, non, realmente decían, non, nos tíamos medo, e é verdad, hasta eu recordo de pequeno que non levaba a careta, viña o farrapeiro con un bimbio, puña chegalas, que levábamos pantalones cortiños, puñamos as pernas como... Logo, maneira de celebrar o entroido, sabestes que en Salceda se facía dunha maneira. Despois, dentro do ciclo, viría a cuaresma é moi recollida, por influencia, e do que si recollemos, sabedes que hai unha famosa oración, que é Jueves Santo, tres días antes de la Pascua. A novedad, que non la cantaron,
porque a cantaban os monxes que foran a la mosa, que había ali un santuario, e iban a cantando. Entón, pois estas mulleres quedaronse coa letanía, que era a maneira de meter na cabeza. No San Xoán, pois no San Xoán, moitas ervas, moitos esconxuros, moitas cousas desas, pero de folclore, pouco. Folclore musical, me refiero, non? Logo entraría no ciclo xa das festas, estaríamos no Brán, e aí eles diferencian entre festas pequenas e festas grandes. Unha festa pequena a que solo é un día, o día do patrón. Unha festa grande que xa ten 2 días, ten que ter como mínimo víspora. Víspora é o día grande. A parte de que nas festas pequenas tocan jaiteiros menores ou solistas, ou acordeonistas, dúos, tríos, o caso de Samuel e o Fastudo. Bueno, o Fastudo era porque un home que traballaba moi ben, sachaba moi ben, tocaba moitos instrumentos, como facía de todo, faz tudo, era o tema do Fastudo. O tema do Rete Vello, o Rete Vello que era de Paraños, o tema de Olindo, da Canda, pero nas festas grandes xa se preciaba por levar banda de música, e jaiteiros de nivel. Jaiteiros de nivel eran jaiteiros de ir á competencia. E o das Panorama, igual. Isto non lo contaba Luis Soutullo, amigo noso tamén de fai moito tempo, morreu, infelizmente, nos anos finales dos 80, gravámolo, e el sempre dicía, para ir á competencia había que agarrarse, porque claro, falaremos logo dun mítico grupo que son os Teixugos de Budiño, que onde estaban os Teixugos de Budiño cando estaban no cartel, nin Dios quería ir. Para competir con el había que ser un grupo competente, que falaremos logo, non? Unha festa pequena, como a describen? A festa non paraba nunca. Empezaba a festa ás 4 da tarde, ás 10 da noite, todo o mundo para casa, ou un pouquiño máis. Despedida, dependía, deixame apuntar aquí, porque tengo unha corrección xa po libro, dependía de se a xente non marchaba, e un pouquiño máis. Hasta lle daban algo máis aos músicos, o que fora, porque o merecían. Estamos falando de grupos, dúos, tríos, solistas, A festa grande, aí xa bandas, charangas, gaiteiros, murgas. A festa máis grande era da Piedad, porque viña a banda de música de San Juan era co gaiteiro. As outras eran co gaiteiro. A Piedad era con banda de música, viña a de Arbo, a de Juláns, a de Rebordechán, viña de Cheida, pasaba o siguiente. Ao acabare, a procesión, subían ao palco e tocaban 2 ou 3. A jota, a muiñeira e o pasodoble, ao mediodía. A festa acababa ás 12 da noite, xa a festa grande xa era outra cousa, non? O dos palcos é unha curiosidade. Chachou. Te estou dando. Vamos. Bueno, creo que saltou varios ao mesmo tempo. Bueno, para atrás. Bueno, hombre. Talento, Vamos a joder o ritmo, Bueno. Hai unha foto que logo se xarei, que sabes que unha das grandes festas que había ali, a parte da Franqueira, a Peña de Francia. A Peña de Francia é moi singular, porque ten un carballo vello enorme e os gaiteiros tocan nun palco que hai no carballo. Teñen que subir ali a tocar. E iso no caso de 2 grupos que veremos logo ten moito que ver, tanto dos Teixugos como os Raposos, que é unha dualidade moi bonita e moi interesante. Grupos que pasaron por ali, este é o grupo do famoso Lara Vello, ou de Valverde, que como vedes toca con soprano, de caixa, o do bombo encárgase do suministro. Estes son Airiños do Miño. Todas estas, normalmente as melodías, sabedes que suelen levar máis que nada os clarinetes ou os saxofóns, e as gaitas transportan no que poden, ou lle deixa o punteiro, claro. Este é o gaiteiro, é o Luis Soutullo, do que vos falaba, estes son os Soutullos de Lira. Este home, pois, bueno, para mí personalmente foi algo moi interesante, porque era a primeira vez que un home me pasou 41 pezas. Non del. Era un home que para ir á competencia registraba todo aquilo e sabía o que tocaba cada un. Sabía o repertorio de todo Dios que pasaba polas festas. Dos Laras, dos Teixugos, destes de Ourense, home. Hasta duns vellos, que tiñan unhas barras moi largas que tocaban con gaitas de barquín, e partitura, que
que nunca supo o nome deles, non? De que ano esa foto? Esta foto, eu calculo que esta foto é antes da, esta é durante a República. Porque, e digo por qué, porque ti sabes que os gaiteiros eran elementos tamén moi importantes no movimento agrarista, nas comisións, nas directivas. E en Lira, concretamente, deuse moito movimento nun agrarista de fora, sabedes que ali os mártires de Sobredos, que vivedes por ali no movimento agrarista regionalista houve moita sangre. E, bueno, eu quero entender porque a única persona que vivía daí era él, e él non se acordaba esta foto. De feito, esta foto él non a chegou a mirar, porque esta foto viu a min de Valencia. Nun correo, nunha carta, mandaronme unha foto, e eu non sabía quen era, e resulta que era unha neta dese home, porque a nai lle dixera que eu estaba facendo tempo. Que ano morreu ele? Pois morrería no 2000, no, 95, 96, por aí. Se unha gaita do Marreco Vello, ainda conserva, gracias a que é outro dos grandes secretos que ten isto de non guardarse instrumentos. Se ti lle das valor na familia, de repente hai un neto que o máis sagrado para ele é a gaita do seu abuelo. E aquela gaita ahora mismo que a mí me regalaba e que eu non quixen, ahora o neto tena como algo, a maior herencia que podía haber tido de un músico que era primo do Soutullo, de Rebellán Soutullo. E, bueno, falábame de outro gaiteiro que había en Lira, que era un gaiteiro de tocar coas mulleres. O gaiteiro de competencia, gaiteiro de tocar as mulleres. E os que tocaban non serán os que realmente tocaban no tono menor. Porque se había un gaiteiro, era un gaiteiro de tocar coas mulleres. Pero na muñeira chantada facía unha tranquilla arriba, claro. Estes, coa chave e tal, utilizaban e transportaban. Pero non se daba conta realmente de que estaban tocando cousas menores, non? Logo, el me explicaba, claro, que despois xa mirábamos no clarinete que era, non? No requinto. Este é o palco, ves? Ainda existe algún resto, porque creo que volveron a facer. Este é un carballo e está o palco, aí suben os gaiteiros, tocan e a vivir. E o que tenga vértigo que se joda. Iso era a Peña de Francia. Peña de Francia. Bueno, ora vamos a falar dos teixugos e dos raposos. Estes realmente son os gaiteiros do Lemos. Ángel Lemos é o gaiteiro. Con ese tuve a suerte de falar co bombeiro e co gaiteiro que supliu a él. Esta foto va de ser do ano 40 e pouquísimo. Este era un gaiteiro moi afamado, porque realmente xa empezaban a ter a componente casi de orquesta. Fixadevos como compoñía esta vasca, Resulta que eles recibían de Barcelona partituras dunha casa de música, das melodías que lle pedían. Unha era de partitura de violín e outra de piano. O sea, os tíos estaban buscando. O gaiteiro e o clarinetista este, que era Gil Cortiñas, o da dereita, eran tíos que tocaban na banda antigua de Budiño, é dicir, xente que tiña conocimientos musicais. Xa os tíos buscaban a melodía, por outro lado buscaban a armonía, é dicir, os tíos, ao parecer, e as pezas, nos recuperamos dúas pezas deles que nos tararearon. Outra cousa é que logo nos fixamos con elas, non? Porque eso nunca vai a sonar igual. Pois, este grupo, para min, ven sendo o que os soutelos serían as dúas gaitas. Porque, por onde vas, isto era, a xente acudía en masa ás festas por velos. Conseguimos algún contrato no arquivo da Festa do Monte da Guardia, disculpándose en su castellano, desto que non tiene pausas ni comas, porque contratábamos o mellor dun ano para outro e dicían, no, estamos reservados e tal. Isto contábamos o bombeiro. Un home que con casi 90 anos, todos os domingos escapaba do fillo da casa para ir a Tui, porque tiña unha moza en Tui e iban ao baile da Guardia, collían o autobús e marchaban para lá con 90 anos. Tío apuesto, alto, guapo, cuidado, jaiteiro, vamos. E a súa competencia eran estes, os raposos. Aqueles eran os gaiteiros do Lemos, que eran de San Martín de Budiño. E estes eran os gaiteiros da Cruz, porque o barrio da Cruz está en San Esteban de Budiño. E os gaiteiros que vedes aí, o gaiteiro e o requinto son irmáns, que son Lemos, que son tamén medio parentes do outro. Isto generou unha competencia bestial. Tanto é así que os contrataban a pares. Porque imaginadevos como é o tema. De repente, os gaiteiros do Lemos, a xente empezou a chamarlle teixugos. Por qué? Porque nun deses palcos estaban tocando, e claro, tiñen que facer o turno.
Levábanse tan mal, porque máis un deles era Guardia Civil e outro era medio contrabandista e estas cousas. Cando foron ao descanso e volveron ao palco atoparon un teixugo morto colgado. E habían sido os da Cruz. Pero ano siguiente os outros matan un raposo, colgan no tonto, eran teixugos e raposos. E a partir dese momento no bombo poñían os teixugos de Cerquido e os raposos da Cruz. O sea, e que facían estes? Subían, empezaban, xa se insultábanse subindo a aparecer polo palco, e chegaban arriba, o primeiro que facía era coller unha jota, que logo escoitaremos algo, bumba, escupirlle unha pa jodelos. E logo, claro, xa te enterarás, vían os outros, a xente, eso gustáballe. Entonces Concha de Luneda, que eu conatí con Concha de Luneda por primeira vez, gracias a esta disputa, porque ela había falado na radio de os teixugos, os raposos, tal. Entón me explicaba todo isto, e todo isto só me habían explicado eles, desde dentro, que ao final acababan bebendo viños. Pero, bueno, tamén a mellor estar tocando bombo, vir un por debaixo do palco cun pau, bumba, pegarlle o bombo, cousas así. Entón, esa xente gustáballe. Entón, contrataban a pares. Entón, Concha decíame, vos, os de Coruxo, o que tedes que facer é buscar outro grupo e levar que vos levades mal. É como no fútbol, que ao final todos se levan ben. Unha cousa así. Bueno, aquí hai un audio ahora, que esperemos que funcione, que é ese número 1. É un audio dunha peza moi singular, porque cando eu lle preguntaba a todos os veciños eso que ten non saltar da zona, é dicir, cando vives sempre nunha zona, acabas falando con cantidad de xente. Os cementerios son uns puntos de información terribles, porque miras a un gaiteiro ali unha foto de ese gaiteiro, wow, ese gaiteiro. Pois, que peza era que recordaban? El sitio de Zaragoza. El sitio de Zaragoza. Entón eu quedeime con esa copla e en certa ocasión vin un disco de pedra antigo que ponía gaiteiros gallegos, el sitio de Zaragoza. Tocaba con gaita e requinto. Cando eu fun a gravar nunha gramola eso, non vou dicir o nombre de quen, pero o hecho que o tiña acabou botándome da casa. Porque vin que tiña moito máis discos e casi o acusei de haber roubado, porque nadie pode ter tantos discos sin roubar. Porque había tido un programa de radio fai moitos anos. Non digo quen, me callo, e en mis memorias lo veréis. Bueno, entón eu collín e atopei eso e digo, eu non sei fehacientemente, se son raposos, se son teixugos ou son outros. Pero a historia esta do tema, a ver se nos dá para escoitar, ou se non, escoitámosla depois por outro lado, dixo, vale, porque se non nos vai dar. Aí temos, aquí, bueno, estamos acabando xa. Logo hai, vamos a ver, que se cantaba na Paradanta, non? É un capítulo do libro que se chama Eu era viciosa de cantare. E aquí, vamos ver de tempo, non? Non, se me ocurrou mirar. Mira, a ver, tú non me deches señal. Vamos ben, non? Sí, non? Estaba acabando. Hasta 45 podes... Teño, nada, creo que escoitar os audios e tal. Entón, basándose neste rollo dos ciclos, a entrevistas que faz acaban tendo moito resultado, moito, porque estás ordenando, sobre todo nas segundas visitas, non? Un pouco. E a veces vas sin gravar e te jode, pero logo ti te quedas coa copla e dices, mira, aquela que cantabas, pues non me acordo, a cabrona, inventáchela. Bueno, entón, desto, por exemplo, mirade, hai, antes de entrar nas particularidades, hai unha particularidade general da Paradanta que son os desafíos. É unha zona de desafío. E eu había tantos desafíos que tuve que dicir, bueno, aquí hai que ordenar isto, porque isto é presto. Entón eu cheguei á conclusión de que basicamente había 3 tipos de desafíos. Acabamos de ver un desafío de palco, por así decirlo, non? Gaiteiros. Había outros desafíos que eran individuais. É dicir, eu me tome contigo, sobre todo con temas de desamor, desdén, ou que se dan moito nos seráns, non? Picarse para sacar a bailar. Pero había outros que eran de tipo colectivo. E dentro dos de colectivo estarían os de Labrada e os das Añas. Vamos a ver a diferencia, que eles diferencian porque lle dices, mire, aquí as Añas, hai as Añas e máis para baixo. Porque eles entenden por aña unha sachada e unha labrada é diferente a unha sachada. Entón, normalmente a sachada, cando se dan os cantos de aña, danse nunha finca por bandos de xente que está traballando para un amo. Entendamos o término amo da leira, da beiga, que ten
Todo isto tamén había que estudiarlo moito, non vou parar, que é unha serie de relacións. O amo ten unhas obligacións, os achadores teñen outra, e entón, ti traballas dos bandos, entón o que facemos é competimos, chego ali, collo o sacho e tal, non? E ao acabar, pois, sacas o ramo, se baila, se canta, ao final é o mismo. Na labrada, non. Na labrada ti tes un colectivo de xente que vai labrar a miña veia, e outro que vai labrar a túa. Entón, como estás cerca, os de aquí e os de alá, non? E sobre todo cando se daba limítrofes de povos, que se as rapazas de Folgoso, que se as rapazas de Formigueiro, que as de Vesticobo, que veñen un año montada, que non sei que, se empezan a picar. O sea, que realmente todo é un canto colectivo que se fai hacia outro, dentro de veigas diferentes de amos, non? Dentro das añas había desafíos entre os propios achadores, vamos a decirlo así, por rego, ou por o que queiramos. Despois había outro tipo de cantos que son dos achadores hacia o amo reclamándolle viño, reclamándolle comida, reclamándolle descanso, etc. Eso de sachadeiras do meu millo, non mireis para o portelo, que a merenda logo ven. É un canto do amo hacia os achadores, que ten as obrigas. Les dicelle, noso amo de hoxe é un ramo de alegría, cando vai para a bodeja, están pedindo viño, non? Despois, cantáronos 3 ou 4 nanas, que é unha cousa que nunca preguntábamos, de principio nunca preguntabas. Este rollo de que só é jaita, vas a jaita, pero hai melodías. Aquí a nana repítese moito a estrutura esa de falar do cocón, da fariña, do muiño, é un tema moi generalizado, non? Logo hubo un término que a suerte da verdade con Concha de Luneda é haber utilizado o término habaneira. Porque decía Concha, nós aquí cantábamos habaneiras, pero non sabíamos o que era. Porque Concha emigrou a Barcelona, de Tarragona, e ali deuse conta que eran habaneiras. Elas aquí cantaban unha canción, meu avó foi a Cuba, pero non o tiñan como habaneiras, non? Entón, a sorte, de verdade, con unha muller que anteriormente aprendera unha canción, que logo se deu conta unha habaneira, que pasa que a canción que che canta, ti ves que tamén está moi estruturada como habaneira máis medida, non? Iso quere dicir porque Concha é das personas, cando fixemos o alalá e as galas, era chegar Luís coa zanfona, daba igual o tono que lle dera, chegaba outro co acordeón, da igual, é unha muller que canta moi ben, entona ben, por tanto é unha muller que facilmente copia unha estrutura musical, non? Tamén, cantos de cego, vos poñes un cacho, a suerte de que na Cañiza había un cegro moi pobre, e esta muller, como tiña esa devoción polos pobres, pois escapaba a nai para ir a darlle unha perjorda ou algo ao cejiño, e o cejiño iba pedindo por aí, non? Tamén cancións infantís, que elas non o entenden como infantís. Veste unha canción de neno? Non sei, cantaban as vellas. É unha versión do Don Jatito, a famosa do Cego de Vilares, que é moi singular. Cantoume 3 versións da mesma peza, 2 en castelán e unha en galego. Unha con sonidos onomatopeicos de Mau Marramiao, outra sin eles, e outra sin eles en tempo de jota, pero que logo é capaz de estar cantando chan galego, e dicir, cantábala en castelán ou en galego, que a cantaban? Daba igual, ela non distinguía, aprendera e punto. Por tanto, ela cantábache. Que pasa? Que na do castelán ves que hai cousas polo medio, unha estrutura de galego, as rimas, cando non lle dá rima, xa dicen galego, e cousas desas, non? Pero non vamos entrar en detalles. Logo tamén nos pasou xogos, que vai sendo xogos moi conocidos. O bo destes xogos é que teñen terminoloxía propia. As fases do xogo teñen os nombres, non? E logo tamén outro capítulo moi importante que é inexcusable a proximidade con Portugal. É dicir, a proximidade con Portugal, como din ali, non estamos moi cerca de Portugal, non falamos unha cousa nin outra. E é certo. Eu aprendi moitísimo vocabulario galego ancestral, que eu escoitaba ali aquelas palabras, digo, isto non pode ser galego. O dicionario da Real Academia, digo, plá. Non exactamente. Unha marouza, dicen. A marouza é unha meda de millo. Cando ela me dicía, cando me subín a facer a marouza, meu home, pero porque o home intentou matalo 2 veces. E aí está él e ela. Pero ela porque jurou ante Dios que tiene que cuidarlo. Está esperando que morrer para morrer ela, claro. E entonces, pues, un barazo. Claro, decir, moita xente un barazo,
O barazo é a corda coa que se amarraba os bois. Entón, o barazo daba yo para que baixara, e o tío jodou o barazo que aí rompeu o espiñazo a muller, pero non morreu, nin a tirou ao pozo. Bueno, vamos a ver se isto nos dan aquí algunhas pezas, eu non sei isto que é. A dúas... Isto é... Bueno, non nos vai a dar. Pero entonces abrimos por outro lado. Eu sabía que a técnica é, cando vos dicía na mesa que eu tiña que vir antes, a da técnica tiña razón. Vamos a ver. Vou botar por aquí a ver se sona por aquí. Este é o sitio Zaragoza. Si sona. Escuchamos un cachiño de cada para que non... Se así... Pois está metido no... Ai, ai. Mellor aquí non se distingue o tema da gaita, porque leva un timbre por debaixo, non, isto é un requinto. Ou raposo, non sei. A peza dura 8 minutos, por tanto, vamos a cortar, vamos ir a outra. Tena grabada Manuel da Paz tamén. Sí? Con este, non? Sí? Pois igual el. Que pasa? Vaite para baixo. Vamos ir por orden este. Este é a Jota dos Raposos, por exemplo, que é a que lle cantaban os raposos ao Teixugo. Ai, marchate dai, Teixugo, ai, marchate dai, Teixugo, ai, eu non te podo contar, ai, tiñas patatas nacidas, ai, a tu marcoche cruzar. Eso sería un exemplo Ai, da... marchate. Un exemplo que tocaban no palco e tiraban o outro, non? Isto que é a jota de que? Este é un desafío. Isto realmente... E as mociñas de Folgor Eso sería unha labrada. todas xuntar nun portelo. Están cantando a outro grupo de xente que está na labrada noutra veiga. Outras baixan, hai outras toman o becerro. Hai unhas soben e outras baixan, hai outras toman o becerro. Hai as mozas do formigueiro, ai eu direi quen elas son, ai puxan o pai polas barbas, ai anda pra aquí meu crestón. Como vedes, están, sobre todo, hai moito fincapé na localización xeográfica de onde son a xente. O cara aí se busca precisamente o provocar o que outro lle cante. Isto é un canto de cego, dos tres que nos pasou Concha. Eran tres jovencitos que se querían, había muchos años, se pretendían, ella lo amaba, y él como era un tunante la traicionaba. Dime que te pasa, Pepe, que estás tan triste. Dixo, ela, yo lo que a mí me pasa, voy a decir, eran tres jovencitos. Bueno, preguntada que instrumento utilizaba o cego, ningún. Non tiña medios para ter instrumento. Cantaba. Poñíase nunha esquina e cantaba e a xente pasaba e daba o diñeiro. Isto é
un canto de aña. Este é un canto de amo hacia os achadores. Está dicíndolle que o teñan ben, que está convencido de que non están acabando ben, non? Escoitámoslas, nos quedan dúas así, un cachiños, unha vaneira, unha mazurca. Hai burro da miña Este é un desafío individual, sería. non será cebada, un burro con mati, calquera lle pon albarda. Sei un saco de cantijas, e máis unha asa que tiña. Vamos a ver outro así, unha nana, bueno, un cachiño de nana. Esta xa versionamos nós no trío que temos. Durme, neniño, durme. Está exactamente en do menor. É unha pasada. Pusémola sobre o procesador de tal, e unha viola portuguesa, puse en do menor, puse unhas notas clavadas, tío. Sin haberlle dado nota ninguna, bueno. Chámalle nana. Sí, sí. Sabes que? No, nana. Ela dice, eu non sei o que as outras lle cantaban aos seus, eu sei que lle cantaba ao meu, e a dous nenos que tuvo que cuidar en Cataluña, que lle cantaban en galego, aos cataláns. Ela fala catalán moi ben, ademais. Que aprendeu a ler e a escribir en Cataluña. Esta é unha portuguesa, moi famosa, ademais, creo que está moi versioneada. Aquí hai que ter un cuidado coas pezas portuguesas, porque esta muller viaxa moito a portuguesa porque a súa nai naceu en Portugal, ten moita familia en Portugal, moitos irmáns bravos en Portugal, e é unha muller que gusta moito dos ranchos, non dos grupos folclóricos, non dos ranchos, non? E casetes seguro que ten, porque algunhas que cantaba, pero bueno, o traballo está aí e creo que era que o analice, non? Esa pece de privar unha daquela zona. Esa pece de Beira Litoral. Abaixo. Este é un xogo moi conocido, a única que ten música. Estando la pájara pinta la sombra de un verde limón, Fai a súa adaptación. arriba la rama, con el pico derriba la flor, aires cuando veré mi amor, aires É un xogo de roda. cuando los veré yo, arrodillas aos pés de mi amante, aires... Porque ela xugaba a tirar pedras, porque ela, como non foi á escola, non pudo aprender xogos cos outros nenos, claro, dicía ela. E a última, a ver cal esta, o Don Jatito. Esta é a versión, unha delas. Don Jatito, estaba en la silla sentado, pasó allí una jata, mau, mau, mermiriñao, de quien estaba enamorado, le pegó tamaña risa, cayó de la silla, Bueno, corto. abajo, mau, mau. Porque aquí acabamos, só tengo que dicir unha cousa, que esta canción, cando nos cantamos en Praga unha vez, cantámosla así de cachondeo, viñeron uns tíos e dixeron se éramos ateos ou algo así, porque como o jato non quere ser enterrado nun campo santo, se non quere nun campiño, dicía, joder, esta canción é protestantes, non sei. Bueno, hasta aquí, pues eso, espero que vos entretuverades un cachiño en ver a Paradanta, que é unha zona, como digo, moi tal, porque quero decir que cando decidimos montar o de Sistralia, nós tamén viñamos a Imende, viñamos a Fonsagrada, e dímonos conta de que se non podíamos seguir mantendo a cercanía e a amistade e ir aos entierros cando necesitaran esas cousas, non nos valía. Entón, o Baixo Miño daquela non había nada, que non había nada, non figuraban nos mapas interesantes de los recolectores e das patacas e esas cosas. Por tanto, nosa teima vai por aí, esperamos dando pouco a pouco cartas a conocer e defender que cada un busque unha parceliña que igual nos sería mellor todos. Moitas gracias.
Se non hai preguntas, que veña o seguinte. Se hai preguntas? Mallos corridas de galos non... Según din eles, non tiñan tempo a eso. É dicir, estamos falando do ciclo de labores, era xente verdadeiramente pobre. Estamos falando, incluso falando de gaiteiros, para tomar información dun gaiteiro concreto, topas pezas, topas referencias, pero non atopas... Son zonas que están moi afastadas e, xa digo, é moi difícil. Entón, eles ti lle preguntas o entroido, non quero saber nada porque o que viñan era putearnos. Non sei se os que puteaban cantaban ou tocaban ou pasaban outra maneira, non? De mallos, o único que celebraban era a Virgen. Porque en eses lugares tamén a proximidade do párroco é moi importante. O estar ben co párroco, axudarlle, bueno, darlle patacas, recibirnos na casa, ainda que logo te curan con feitizos raros, con mezclas de Romeo con Tomiño e non sei que, pero digo que eu entendo que esa zona, eu digo polo que expresan a maioría da xente, se divertía realmente no Serán. E era na forma que se relacionaban, e gustaban aquel, gustaban outro, iban aos mozos guapos, e de feito, moitas parellas se casaron porque o Gicho bailaba ben, porque buscaban os que bailaban ben. Pero si é un pobre, pero me dá igual, pero era o que mellor bailaba. E logo que quixen ter un fillo e preñoume, colleume un día desprevenida. Non sei se a resposta é boa, pero non me apareceu nada. Claro, home. Bueno, chicos, eu... Bueno, dixen unha cousa do principio. Normalmente nos animamos a autoedición de libros. Sabemos que as experiencias que temos coas editoriales son moi raras, ainda que seguimos buscando, concretamente con Pablo Quintana, pero lámolo ben. Pero se non temos, nós temos un grupo que toca gaita para sacar diñeiro para estas cousas. Que logo conseguimos beneficio. Logo temos amigos que traballan para nós, como no caso da Treboada, como Maquioli, Xaneco, Carlos do Viso, que van por ali a medir bombos de Treboada, esas cousas, e Pablo mesmo, que colabora moito, tal, pero ao fin e ao cabo eu animo que a veces hai cousas que non as sacamos nin a nivel de disco, nin a nivel de libro, pero Galicia o idioma chegou aquí pola xente, por nós, non chegou por outros, así que a tirar para diante sempre. A que temos vos artesanos e vos músicos, pues bueno, vale, graciñas.